Onde me sinto máis en casa? E aquí. Eu na miña casa só vou a dormir. Aquí como, aquí ceo. Esta é a miña casa. O buraco é a miña casa. Este local abriuse o 13 de agosto de 1988. Fai muchísimos anos foi unha carnicería e despois debeu pasar a ser xa a droguería central e detrás o buraco. A plaza non era peonil, pero había moita xente, había moito ambiente, estaba o bar do López, estaba o Agarimo aberto, o bar de Lucas, Piragua, e pouco a pouco pois foron cambiando, se foron cerrando. Eres como a última resistencia, non quedan bares así? Non. Unha taberna así tal como está esta, con tantos recordos dos nosos antepasados, a verdade é que é distinta, é diferente, é máis bonita, é máis agradable. E aquí hanse feito de todo, hanse cantado, hanse bailado, hanse contado historias, tertulias, que veña sola nunca te sintas sola, porque eu son unha leretas, entonces xa está, xa che fago compañía eu. Por eso non dá feito. Normal. É que ten que estar na cociña, é a camareira, é as relacións públicas. Parte de atender o poldo, claro. Que homenaje merece porque é a última que queda desa generación xa, que non hai mal. Chegou a estar un tempo ela sola na plaza. Pero nos 90 a ruta dos viños por aí era, bueno, increíble. A día de hoxe a cociña dela, a min, é un do millor que hai por aí. Lo mismo te hace una salchicha riquísima que un chorizo casero, que un solomillo, que una empanadilla de grelos. Os chipirois, que son famosos desde os principios, os chipirois do buraco. Eu teño un fillo que está en Londres. E cada vez que ven aquí non pode marchar sin comer as mollejas. Las mollejas, sí. Mi hijo cuando viene de Barcelona es lo primero que pide. Vamos a casa de la Rosa a comer un huevo. A comer las mollejas y patatas fritas y huevos. É un pincho quente. Un pincho quente e elaborado. A xente agradece moito. E o cuenco dos cacahuetes, que non falta. Pois a miña especialidade son os pinchos morunos. Gracias a unhos amigos que me traen unhas especies de Dubai, a Toño e a Carmiña, a miña especialidade son os morunos. O que máis me gusta a min a cociña, porque é unha herencia que me deixou miña madre, que cociñaba moi ben. A pesar de ter a cociña máis pequena do mundo, pero eu nesa cociña tan pequena, seime organizar tan ben, que fago, bueno, todo cuanto quero. Mi cocina es la cocina de Rosa, porque aquí solo entra Rosa, non entra ninguén máis. Rosa, nada máis, solo hai espacio para facer así e así, pero tampouco necesito naide máis, Conmigo mesma chégame. E bueno, isto é a barra e despois historias, varias. Estas gafas eran de meu avó Ángel, do padre de miña madre. Este foi o último que me regalaron, Florinda se chamaba a señora, que dixo o fillo, cando eu falte, quero que a Rosa lle regales este detalle. E aquí o teño, con todo o cariño do mundo. Moitos recuerdos, hai moitos, pero foron o traendo tamén e foron nos deixando amigos e amigas, que algo tamén se marchou e nos deixou e tamén me deixou aí os recuerdos. Fíjate, nosotros cuando llegamos al barco, allí nos metimos, hace 24 años. Pues aquí me quedo, esto Qué no se va a bonito. pasar de moda. Los viernes nos juntamos allí. Sí. Y lo que hacemos son Fiestas. cuchipandas. Y la Rosa supervisa todo. Mis hijos ahora ya son mayores, pero que cuando eran adolescentes, que iban allí y me lo dijeron ya de mayor. Iban a estudiar, a conocer la vida. Aquelas pandillas que tiña eu de rapazas de 15 anos que empezaron aquí, claro, aquí esas rapazas fixeron bodas gitanas, fixeron despedidas de solteiras. A ver, ahora veñen, pero como mamás. Empezamos a ir ali porque facía un cóctel que era o Sidecar E o caballo loco. vi unos medrar, literalmente, porque levamos indo, pois, o que sei, dende os 15 anos. E imagino que Rosa sabe perfectamente todas as nosas vidas, os nosos secretos. Totalmente, unha confidente máis, case.
tenos visto chorar, reír, rajar, cantar, saltar, porque tamén nos botaba moitas broncas, sobre todo cando saltábamos, que saltábamos nas mesas, en a parte de arriba, dicía que non saltedes, que caia porquería para baixo. Pois que sempre nos deixaba liala para todos os plans que facíamos. Quero dicir, que había que transformar o buraco en Hawái para celebrar unha despedida solteira, a Rosa non tiña ningún tipo de problema. Que chegábamos ás 11:30 a cear, o 12, con cara de tristeza e fame, e primeiro nos botaba bronca, pero despois sempre nos daba de cear. Sí, é que Rosa é como esas nais, que primeiro botacha a bronca, pero despois poslle así cara de pena e sempre acaba cedendo. Como eu tiña cociña, cando se cansaban de beber, dicían, pois ahora vamos a comer. Entón, aunque foran as 3, as 4, as 5 da mañá, eu sempre estaba aquí para facer un bocata, para facer unhas bravas. Bueno, eu amañecín aquí, ao principio, cando estaba a discoteca aí de Barredo, amanecín aquí tocando cura a misa, ás 9 da mañá, pero moitos fins de semana. Pero estou moi contenta, foi moi agradable traballar tantos anos neste burato, coñecer a tantas personas, querer tantas personas e tantas que me quixeron a min, do cual estarei eternamente agradecida e non me marcharía de aquí por nada. Márchome porque cumplo 65 anos e entonces, bueno, tamén se a vida me deixa quero vivir un pouquiño de outra maneira, pero se non, para nada cambiaría o isto, porque este burato fíxome sentir moi feliz, moi feliz. No queda nada, ¿y qué vamos a hacer? Hacemos un traspaso. Sí. Se queda clientela cubana. Ela forma parte, como decía antes, igual que o buraco, pois das nosas vidas, obviamente. De lo más grande que puede existir, amigo de sus amigos. Prima, hermana, no sé. Como una más de la familia. Es una más de la familia para nosotros. Pues que queremos moito, que debamos a decir? Pues sí. Te queremos, Rosina. Te queremos, Rosa. Te queremos, Rosa. Te deseamos todo lo mejor, los amigos, la familia, todos para ti. Que non cambies. Buenas noches. A ustedes.